Boas tardes a todos, gracias pola vosa asistencia e vamos a intentar, poñer algo de tal. Eu, de verdad, que non me resisto a non empezar por mencionar algunhas datas importantes para os Montes de Vigo. A primeira é que fai uns 40 anos que se empezaron a constituir as comunidades de montes na cidade e fai casi 40 anos que co concejal do Concello de Vigo, Agustín Arcas, empezaron a crear os parques forestales que depois se fixe unha rede que collen todas as parroquias. Parques forestales que siguen os pendientes de unha necesaria modificación para adaptalos ás actuales circunstancias e siguen estando como fai 40 anos, non? E outro punto, outra data moi importante para a mancomunidade e para os montes vigueses foi crear o plan de emprego no Concello de Vigo no 2012. A iniciativa de Santi Domínguez, gobernando no Concello de Vigo, foi no momento da crisis, e propuso crear o plan de emprego, donde a partir de aí se nos estuvo dando xa todos os anos sobre 145.000 euros ano para contratar xente, e que ese foi o punto de inflexión da mancomunidade, que se a partir de aí se conseguiu, foi cando se creou o logo do Montes de Vigo, se creou o nome de Montes de Vigo, se puso en marcha un montón de iniciativas, viñeron a creación os sendeiros locais, se creou xunto con Chus Lagos, se crearon os 50 kilómetros de sendeiros locais en casi todas as comunidades de montes, seccións feitas polas comunidades de montes, e se empezou coa andaina polos Montes de Vigo no 2014, se empezou coa primeira andaina polos Montes de Vigo, que chegamos a ter 1.200 personas circulando polos montes, se empezou tamén no 2014 o primeiro trail Montes de Vigo, que celebramos o pasado xoves, por certo, con moito éxito, nas comunidades de montes de Bembrive e Beade. Quero agradecer a colaboración importantísima da comunidade de Monte de Beade no trail do pasado sábado. E a partir de aí, xa todo foi empezar vir encaminhado, hasta que chegamos no uso social do monte e tal, a pandemia. A pandemia do 2020, que, como sabedes, todos nos pecharon na casa, e eu, de verdad, o día que nos soltaron, que nos liberaron e que podemos salir da casa, hai vídeos que a pista principal que vai entre o Parque Forestal de Olla, Sallán, Solla, Curuso, aquilo parecía a calle do Príncipe no mes do Nadal, que é aquilo increíble. Quer dizer, ven un pouco a ratificar que a xente cando se mirou un pouco por tal, donde botou man, donde se sentía segura, donde miraba tal, é o monte. Monte que, por certo, hasta esas épocas, a esas datas, estaba pouco menos que abandonado por parte das administracións. E a partir de aí, xa todo viu un pouco rodado. Hai outro feito importante, outra data, que é a creación do Obradoiro, dos obradoiros de emprego que saca a Xunta de Galicia, que nos presentamos no 2022 e que levamos tido 22, 23, 24 e xa nos concederon o cuarto 24 e 25. Quer dizer, que aínda que non nos aporta gran cousa as comunidades, que nos dá tamén bastante traballiño, pero, sin embargo, nos dá moito músculo ao conxunto da cidade, da mancomunidade, pois para realizar este tipo todo de actividades que estamos tendo. E chegamos, pois, ao 2024, actualmente onde estamos, que estamos nunha posición, eu creo que importante, moi ben situados, porque quero recordar que, por exemplo, por primeira vez no Trail Montes de Vigo colaborou este ano a Deputación e por primeira vez empezou a colaborar a empresa privada. Quero aproveitar para agradecer a Begal Ceroski o convenio que asinamos, donde, por un lado, se fixeron actividades en 12 colexios da cidade, cos nenos facéndolle un acto no colexio, depois ir ao monte e facer distintas actividades, donde consideramos que empezar a levar os críos ao monte é sumamente importante, porque teñen que empezar a coller cultura e nos teñen que empezar a relevar a nós. Dentro de uns anos serán os futuros comuneiros e futuros directivos e presidentes de comunidade de montes.
E apoiou tamén o Trail Montes de Vigo, que de verdad que foi, de todos que celebramos, foi o máis exitoso dentro da nosa visión. E entón, nada, ahora estamos nun momento en que, gracias ao este proxecto da Fundación Biodiversidade, en colaboración coa Universidade, a cal quero agradecer aquí a súa importante colaboración, sin a cal non sería posible, e queremos, bueno, pois que con estes traballos que están realizando poidamos, pois, poñer en valor e empezar a funcionar, pois, a lanzar o proxecto. Eu non sei se queres comenzar a... Sí, podemos ir falando. O importante é dialogar. Como lle dixen a Xosé Antón, o mellor é facer unhas pinceladas para provocar un pouco e preferir non dar ninguna conferencia, porque na universidade estamos acostumbrados a dar moita chapa, non? Bueno, primeiro quería agradecer o convite e bueno, tamén quería agradecer a oportunidade que tuvemos a Universidade de Vigo de colaborar en este proxecto que en unha convocatoria en concurrencia competitiva moi potente, pois fomos quen de gañar e está aí. E de alguna maneira quería compartir con todos vostedes pois un pouco para que queremos que sirva este proxecto a corto plazo e a medio plazo, non? Está bastante focalizado e entrar nalgúnas das preguntas que colocaba Xosé Antón ao final da súa presentación, non? Evidentemente, me parece moi importante que celebredes un día como... que fagades un día como hoxe de lembranza dese catastrófico día de outubro do ano 17. Eu ese día estuve máis que nervioso porque era rector da universidade e empezou a chegar o lume por ali, non? E, bueno, foi o día que máis orgulloso me sentín do que fixen sendo vicerrector uns anos antes, entre o ano 98 e o 2002, que foi reconstruir un ecosistema absolutamente de cero no espacio verde do campus, non? En aquela época non existían ni iniciativas europeas, nin estaba ni sequera, bueno, acuñado o término servicios ecosistémicos, que naceu no ano 2005, non existía ni sequera tampouco o concepto de economía circular, ni desenvolvemento sustentable. Pero nós, cando eu asumí as responsabilidades de investigación e de transferencia na época do rector Domingo do Campo, no ano 98, e tiñamos que actuar sobre o espacio verde do campus, o que me preocupaba non era facer un xardín, non? Me preocupou reconstruir o espacio natural para que dira ese espacio natural beneficios a toda a comunidade conlindante e a todos os veciños. Empezando por a limpeza das augas, por a recuperación das lagoas. Isto se chama as lagoas Marcosende e non existían lagoas, había unha cloaca a que vertía o cubi antiguo. E, bueno, a transformación foi total e despois foi unha cousa, cando plantamos 2 millóns de árbores, pero xa deporte, e eu aproveitei unha circunstancia, de feito me estaba pelexando coa Xunta en aquel momento polo trazado da autovía Vigo-Bayona, non? Pero acordei con que era conselleiro, Cuíña Crespo, pois, mira, eu quero todos os árbores que valgan a pena, que vayas a destrozar facendo o camiño e gran parte dos árbores que están plantados no espacio do campus universitario proceden de castaños, carballos, bidueiros, alisos que iban a ser tocados polas obras da autoestrada, non? Bueno, realmente o lume non entrou aí gracias a como está, é difícil que entre por o cinturón que fixemos a carretera en forma de cinturón
e de alguna maneira pola cobertura moi verde, moi caducifolia, moi perennifolia, pero bueno, que é máis difícil, non? Que entre, non? É máis difícil, está máis protegido. Eso non quere decir que ca devastación catastrófica que hai cada vez de lumes co cambio climático, pois non se vayan a sufrir, non? Pero bueno, é unha demostración do valor que pode ter, non? E de alguna forma nos cando planteamos o que estamos facendo neste proxecto, claro, o máis importante, máis que falarlle a xente de servicios ecosistémicos que non o van a entender, non? É decirlle, bueno, isto para que me sirve a min, non? Pois hai que contestar esa pregunta. Para motivar a xente, pois para que me sirve, para que sirve que fagamos cousas no monte, non? E os máis difíciles son os que viven na cidade, non? Habrá que empezar, cando teñamos así resultados e poñamos exemplos, aos ciudadanos de Vigo, aos que non son comuneros, non? E aí hai que empezarlles a explicar, bueno, a importancia que ten a cobertura vegetal, non? Que teñen ao redor, que é un privilexio e un luxo, porque hai moitas cidades que non teñen este cinturón verde ao redor, non? E como os protexe de derrumbamentos, non? De inundacións, non? De moitas situacións. Pero, claro, non lle podemos falar porque non se van a convencer do mercado do carbono, non? Aos comuneros sí que vamos a falar máis en detalle o mercado do carbono porque aí vai haber compensación económica para non ter que sacarlle tanto renta ao monte ca madeira, non? Ca venta de madeira, non? O sea, bueno, se non planto para madeira e planto para que sea isto un ecosistema máis que dé máis beneficios, non? E intangibles, pois, bueno, como atrapo as empresas que están tendo que pagar no mercado de carbono o Ministerio e hai aquí moitas empresas ao redor, pois, de que maneira podemos incluir a estas empresas que nos den, que paguen polo traballo que estamos facendo nós en cada mancomunidade. Bueno, esta é unha cousa que falaremos, pero eso sí, se pode falar cos comuneros, incluso cos propietarios de fincas, particulares. Pero un ciudadano de Vigo hai que tocarlle a sensibilidade e hai que empezar a explicar, por exemplo, as dificultades que van a ter ou que terían nun futuro non moi lonxano para ter agua que sala do seu grifo, se non existen os montes de Vigo. A importancia que ten no que é o recurso hídrico de agua potable, todo que os pozos, todo que son a agua do subsuelo, non? Os montes é tremenda, non? Porque se non se replobar estes montes, se perdería 100 veces máis agua da que se perde, ca capacidade de retención que teñen os bosques, ca capacidade de limpieza por filtración que ten o solo e da pureza da agua que chega ao... E isto vamos a cuantificalo, é unha das cousas que estamos intentando cuantificar no proxecto, para explicarlo con datos e de forma tangible. E, bueno, afortunadamente aquí ainda chove moito, pero hai anos que non chove, non? E xa vimos aos dirixentes pelear por trasvases en algún ano, non moi lonxano, verdad? Porque, bueno, pois canto mellor teñamos este cinturón, máis agua se vai a conservar, máis calidad de agua vamos a ter e máis agua se vai a reter da que chove e menos se vai a perder no mar, non? Isto é claro. Entonces, nós os ciudadanos temos que empezar a decir os beneficios directos que están tendo gracias a ter o cinturón, o anel, non? De bosques e de montes de Mancomún ao redor de Vigo. Moitas outras cidades con tantos habitantes non o teñen. Claro, aquí é máis complicado. Ahora mesmo os servicios ecosistémicos se están empezando a traballar de unha forma máis clara, porque máis doado, no que son os parques nacionais. Como son competencia da administración, é máis fácil actuar porque eles deciden onde actuar. Entón, pero en cambio é máis urxente, máis importante e máis decisivo para as persoas e para as poblacións actuar sobre os montes periurbanos. E aquí temos o privilexio de ter unha asociación de montes de Mancomún concienciada, porque o primeiro que habría que facer é convencer
aos comuneros de, oye, vamos a facer outras cousas, ou vamos a facer máis cousas, vamos a compasinar, vamos a sacarlle máis rendimento ao noso... Aquí o temos. Agora nos falta convencer a ciudadanía, e na medida que este convencida a ciudadanía, os responsables administrativos da ciudadanía, ¿no? Pois non lles queda outra que atender. En este sentido, bueno, a competencia global da Xunta de Galicia, porque é a que se traslada, e creo que sería interesante, aparte de traballar ca Consellería de Medio Rural, que ten máis que ver cos montes, ca parte forestal, cos lumes, co cuidado dos montes, pero no tema dos servicios ecosistémicos e, sobre todo, o que van a ser as acreditacións para o pago por servicios ecosistémicos, é interesante abrir contacto co medio ambiente. Eu creo que o que se está facendo aquí pode abrir a porta para entrar en contacto ca Consellería de Medio Ambiente e ver tamén como cooperar e como interactuar, ¿no? A verdade é que a corto plazo en este proxecto que vamos a traballar sobre 3 servicios ecosistémicos, como comentou Xosé Antón, con respecto ao CO2 vamos a poder proporcionar ao final do proxecto datos suficientes para que as comunidades de montes podan ver que rendabilidade lle poden sacar no mercado do carbono ao que están facendo, non? En función do estado de salud dos montes e na medida en que ese progreso se millore na cobertura vegetal, no mantillo vegetal, na estrutura do solo que teña cada comunidade, pois que rendimento se lle saca no que é almacenamento de CO2. Desta maneira, explicándolle ás empresas que hai aquí, oye, tú que tes que pagar ao Ministerio tanto por a huella de carbono que faz na túa productividade, e mira que hai empresas aquí ao redor, non? Pois, oye, pois nós temos que comentar, oye, que nós vamos a acreditarnos e que nós podemos certificar que absorbemos este CO2, non? Faino contribuindo aquí, non? O sea, isto é o que hai que... un resultado, digamos, a corto plazo deste proxecto vai a ser ter datos e ter maneiras para poder apuntarse e ter ferramentas e argumentos para vincular a máis entidades no mercado do almacenamento de carbono, non? A outra cousa é o tema da calidad de aguas. O estudio que estamos facendo da calidad de aguas, pois vamos a ver hasta onde somos capaces de chegar, porque é moi complicado, para ver de que maneira na foto actual o cuidado e o estado actual dos montes pois está contribuindo a cantidad de agua e a calidade da agua tanto para as comunidades de agua como para a red xeral de agua que se tira do río Lagares. Porque todo sale, o potencial do río Lagares ven digamos, e esa reserva de agua que vai a chegar ao río Lagares con todo o que chove aquí, ou co que vai a chover, vai a estar vencellada á salud dos nosos montes e ao equilibrio do ecosistema forestal, non? E logo tamén vai a ser moi importante, sobre todo transmitirlo á ciudadanía, pois os servicios culturais que están dando todos os espacios, non? Que están abertos a ciudadanía nos parques e nos sendeiros de todo o cinturón e o anel verde, non? Eso se está cuantificando e se vai a valorar económicamente, desde o punto de vista social, non? Por lo tanto, eso habrá que poñerlo ao Concello adiante, non? E dicir, oye, isto é o resultado dos beneficios de toda a ciudadanía, non? Que pagan os impostos a vostede do que consiguen facer a Mancomunidade de Montes de Vigo, non? E a medio plazo nos vai a dar en esos 3 servicios unha maneira de pensar para ver que se está facendo ben, que é moito que se está facendo ben, pero que máis se pode facer de unha maneira simple, de maneira directa, para mellorar isto. De feito, unha das cousas máis interesantes que se pode ir facendo, e por iso se puxo unha pequena, non nos dá tempo a máis, unha pequena especie piloto, que vai a ser un coto micolóxico, non? Para cultivo de cogumelos.
en moitas das, ao marxen de que cando termine, digamos, certificándose o servicio de biodiversidade, non? Que é onde te puntúan por mellorar o estado de polinizadores, o control de plagas, etc. Eso é algo que nos iba a levar moito tempo, por eso, e eso é no que somos expertos nós, precisamente, pero precisamente por eso dice, en 2 anos non o facemos, así que eso será motivo do seguinte proxecto que habría que intentar facer. Pero se pode ir avanzando con probas demostrativas en algúns lugares de fomentar experiencias que, ademais, hai algunhas experiencias que están tendo moito éxito en outras partes de Europa, mesmo de España, non? Os cotos micolóxicos, por exemplo, evidentemente, se quere micorrizar e se quere favorecer, digamos, que existan cogumelos de forma natural no solo, hai que preparar ese solo, e iso pode seguir ben ou non, e tarda uns anos. Pero hai formas de cultivo en parcelas aceitadas dos bosques, de cultivo de setas máis habituales, máis comerciales, saprofíticas, que son as que van a medrar en troncos, en pequenos troncos que simplemente se inoculan con micelio e tiran shiitake, o champiñón, etc. E aí sí vai haber produción todo ano e sería un sistema de como se recolecta eso, non? Tamén o pode facer un privado, non? A súa maneira, pero tamén nos montes se pode facer. Ou outras cousas como plantas medicinais con un sentido tamén ecosistémico, plantas medicinais e aromáticas que poden servir para recoller tanto para facer infusións ou para o mercado de plantas medicinais como para perfumería, etc. Hai toda unha serie de territorios que sirven para as plantas medicinais que tiran ben aquí, en este clima e en este ecosistema, e incluso outras infraestructuras verdes que favorecen esa combinación de cousas e ao mesmo tempo permiten que crezcan determinados insectos que se comen a outros que non interesan moito e fan loita biolóxica de feito natural. Por exemplo, con determinados cítricos pois vamos a ter crisopas e esas crisopas van a comer os pulgóns e entonces habrá menos pulgóns nos frutales e entonces se vai a gastar menos en ter que coidar o árbol, para que non o machaque a plaga, e utilizar menos pesticidas. Hai toda unha serie de cousas que, pois a medio plazo queremos ir propoñendo isto, pero eu entendo que o máis importante é dicirlle a través de resultados concretos e datos concretos aos comuneros, isto é o que vale o que xa se está facendo e isto que poderíamos facer e incrementaría o valor do mesmo, tanto social como económico, desta maneira. E o que vai a vir, afortunadamente, que antes non existía, é que nos van a poder pagar ou vamos a poder ter ingresos por mellorar a golla de carbono, o sea, por almacenar carbono, por aumentar a calidade e a cantidad de agua, por mellorar a polinización, por mellorar a biodiversidade, o sea, vai haber acreditacións que están tardando en chegar, pero a Xunta xa ten algunha preparada para empezar a que as comunidades ou os particulares se acrediten, e con esa acreditación que certifica o que estou facendo eu aquí vale por tanto almacén de CO2 ou tanto índice de biodiversidade ou que sea, e iso vai haber, digamos, ese tipo de compensacións. Pero aparte, se poden facer unha diversidade de produtos e de actividades que poden rentar e que incluso pode favorecer unha cousa que lle comentaba o Xosé Antón, que pode favorecer o diálogo nos espacios verdes entre comuneros e propietarios. Na medida en que hai actividades que son alternativas e complementarias ao beneficio que lle saca unha finca por vender madeira, e que son complementarias porque lle pode sacar beneficio con outros produtos, e xa non falo dos recursos bioquímicos nin xenéticos, que eso sería máis pa diante, pero que tamén pois ese tipo de cuestións, digamos, animaría a que foran un pouco no mismo camiño, as comunidades e os comuneros con moitos dos propietarios conlindantes e
e estaríamos pois, expandindo un pouco esas dinámicas. Non? Pues, es un pouco a reflexión que quería compartir con vos e partillar no debate, non? Sí, en ese sentido estamos traballando xa un pouco na línea esa de particulares, quer decir, aí botounos unha man moi importante a Acción Forestal en crear a primeira agrupación forestal de xestión conxunta en Vigo. Creamos o que é a Asociación Montes de Vigo Sur, que a súa vez vai crear a agrupación, e queremos facer con uns montes particulares de Sallans, Comesaña, e a ver se somos capaces de meter a uns de Valladares, do Freixo en Valladares. E a idea un pouco é eso, quer dizer, cando falamos cos de Sallans para empezar a tratar isto, basicamente, pois se lle explicaba como o monte que nós levamos 15 anos eliminando a acacia e que hoxe temos uns castiñeiros fenómenos, pois que eles tamén a súa vez entendían que efectivamente o que queren é ter algo parecido. Efectivamente, para eso, bueno, pois hai que traballar moito, porque nos lo hemos feito ali moito choro de Dios, que eso non se fai solo. Pero bueno, estáse avanzando, xa Xunta nos deu unha subvención de 19.000 e pico euros, temos de plazo hasta xullo do ano que ven para crear a agrupación e por eso en marcha, e aparte queremos englobar na área de defensa estratégica entre Vigo e Nigrán, porque partimos de aí e tal, non? E sí que creo que é unha vía que é para ir explorando, que a principios de ano parece ser que van a volver a salir subvencións para crear novas agrupacións ou para ampliar as existentes, e esa é unha liña de traballo que a verdad que creo que ten moito recorrido. Sí, pois hai tamén, pensando no longo plazo, non? E vendo un pouco a velocidade que ten e que se prevé do cambio climático, non? Eu estaba pensando o que nos tocaba, o que tocaría de clima a quen este aquí no ano 2050, non? Claro, todo este proceso vai a convertir a necesidade fundamental de conservar o espacio verde e o cinturón verde e o anel verde en Vigo a ser fundamental, non? Incluso para que as persoas sobrevivan, non? As vagas de calor, xa sabemos que cada vez morre máis xente, non? Nos meses. E en cidades americanas que non teñen espacios verdes están creando espacios verdes para que non morra xente de calor, normalmente con idade ou tal. Aquí temos un pulmón privilexiado e bueno, e non morreu todavía tanta xente, pero xa está morrendo xente de Galicia por vagas de calor, non? O sea, esto día. Por lo tanto, o sea, pensando no futuro, bueno, e a falta de agua, se desaparecen os montes, deixamos queimar e os descoidamos, aquí chegará a sequía. Será estacional porque podrá haber todavía momentos en que chove e se van echar os embalses, pero o que chove se vai a perder a toda velocidade sin os montes. Vaise polo desagüe, en nada de tempo. Non vai a ir para o subsuelo, non vai a enriquecer os manantiais, etc. Hai toda unha serie de cousas que hai que explicar para ver cos focos longos. Pero, bueno, como aquí estamos sempre pensando no curto plazo, pois hai que convencer a xente que as cousas de curto plazo e hai elementos tangibles para o curto plazo, que algúns deles os estuven comentando antes, non? Sí, no, a ver, a verdade é que traballar pensando no 2046 é de suma importancia, porque efectivamente hai que plantexarse procesos máis ou menos longos para ir marcando unha línea e xalá, pasa co anel verde. Eu cando digo que o anel verde, se non afronta unha administración pública, vamos a facernos os comuneiros e as comuneiras de montes. Eu teño apostado
por rematar o anel verde no ano 2046. Debemos ter aproximadamente feito uns 13 kilómetros. Pois, pouco a pouco, co esforzos das comunidades de montes, no 2046 teremos rematado. É evidente que unha inversión por parte do Concello, por parte da Xunta, eso en 3 ou 4 anos se tiñan feito pois sen ninguna dificultade, porque aparte diñeiro no Concello de Vigo hai para facer o anel verde, hai remanente máis que suficiente para eso. Outra cousa é que se queira apostar por elo, que parece que non. Pero bueno, a verdade é que traballamos coa ilusión, polo menos coa ilusión, de que indo adiante a área estratégica de xestión para a defensa pasiva de incendios, que poida abrir a porta, unha vez que eso este en marcha, que vai estar, que poida abrir a porta que, efectivamente, pois dentro do Concello se preocupen por facer o mesmo no anel verde, non? E esa esperanza témola. Eu estou farto de pedir anel verde e xa me estou cansando, verdad? Entón, temos que cambiar de estrategia e a ver se vendo que o que outros fan, pois procuramos que por aquí vaya. Moi ben, non sei se me dixestes que era as 8, non sei se hai alguén que quere preguntar. Como tiñamos que acabar as 8, son as 8. 5 minutos de pregunta. Pois veña, pregunta, sí, claro. Como funciona o sistema de captación de CO2? Que ocorre se hai un incendio? Hai que devolver os cartos? Como é o tema ese? Desde o punto de vista normativo non hai que devolver os cartos que che diron. O problema é que despois de que se te queme, non podes certificar canto almacenas de CO2, almacenadas moito menos. E, polo tanto, despois do incendio, te pagarán polo que almacena ese monte despois do incendio, non? Se perde gran parte da... Claro, non tes que devolver os cartos que recibiches mentre se montou o monte, pero se chega unha vaga de lume e hai que caracterizar canto CO2, canto carbono se almacena, o sea, que efecto ten na pegada ecolóxica, non? E será moito menor que o que estabas certificando. E se por certificar te daban 10, ao mellor te dan 2, non? E entón, por iso hai que volver a... E hai que contar sempre con empresas ou se fai directamente coa administración? Bueno, vamos a ver como o mercado de CO2, tal como está, digamos que vai ir evolucionando, é unha cousa que se está ensayando. Entonces, de momento, é unha especie de... Uns son os que pagan, que son as empresas, pero tamén o Ministerio paga, non? Entonces, hai que estar en unha bolsa e unha empresa pode decir, bueno, eu que me apuntes este de aquí. Bueno, hai unha sistemática que, vamos, hai que preguntarlle un pouco aos administrativos, porque a mí se me escapa como está ahora os formularios, o sea, non sei como se enchen, pero, bueno, o importante é que haya unha ligazón, quen teña que pagar, que elisa pagar polo que se fai aquí, non polo que se fai outro en outro sitio, non? Que lles vale, non? Gracias. Simplemente unha aportación, vamos, unha idea miña, a unha das preguntas que se fixeron ao final da exposición. E é a lei. A lei de montes non é o mesmo para un monte, digamos, de unha aldea de Lugo como para os montes periurbanos. Cambiando a lei, desde a mancomunidade que se debera de xestionar, para que? Porque, tal como está a lei, a administración se desvincula totalmente, non se fai responsable de nada que acontece nos montes. A administración autonómica e a local menos. Entón, facer unha lei para montes veciñais periurbanos
donde implíquense as administracións para que teñen responsabilidade. E, por outro lado, as comunidades de montes, con esa nova lei, tendrían un funcionamento máis aberto ás parroquias, porque en este momento é cerrado. As juntas rectoras poñen aos comuneiros que queiran deixar, entón se cerra un pouco. E de outra maneira, seríamos comuneiros todos. E ao mesmo tempo, lle tiñamos que dar unha facilidade ao cidadano, ao de Vigo, para que tamén fose partícipe, non da xestión, porque a xestión serían veciñais, pero fosen partícipes en algo, non sei en que, en algo, porque todos somos vigueses, temos compañeiros do centro, e todos nos dicen, iso é voso da lado dos comuneiros, como se fósemos nós máis responsables de todo cando se está explicando aquí, que somos todos partícipes. E eu estou convencido que todo pasa por o cambio da lei. Nada máis. Sí, ese é un dos camiños que hai que percorrer. De feito, Xosé Antón, cando fixo as preguntas, eu se decía, bueno, as túas preguntas xa levan a resposta implícita, non? Facía as preguntas e falaba do marco regulador, non? O marco regulador, precisamente, se nós estamos traballando nos montes periurbanos, non? Estou traballando cun parque natural a la tal e aí non teño ningún problema do marco regulador para poñer unha infraestructura verde e estamos refacendo unha zona degradada por incendios recurrentes, non? Pero precisamente o marco regulador hai un vacío e se os dados que nós vayamos a conseguir, os resultados do proxecto, sirven para ter unha base argumental para propoñer cambios no marco regulador, non? Que afecten e que se visualice a importancia precisamente das manchas verdes boscosas ou non periurbanas, non? Pois é como vamos a resolver. Por iso insistía tanto en convencer a urbanita de o que lle afecta, o que lle pode afectar que non teña un monte detrás, non? Para que haya aí esa implicación. E é un camiño que hai que percorrer, non? E eu creo que eso é unha das ideas que ten que estar plantexadas, non? Cara a... Porque ademais, depois, se non tes ferramentas para os seguintes plans de cada 10 anos, non? Son os plans de xestión que tedes que facer, pois para ter capacidade de marxen, se o marco regulador non te permite facer moitas cousas ou non te atende ninguén, pois hai un vacío aí. Exactamente. Sí, a ver, nós o ano pasado estivemos traballando nunha comisión para o Libro Blanco da Xunta de Galicia, xunto coa Acción Forestal e a Organización Galega, un pouco falando do uso social do monte e os montes periurbanos e a nova lei de montes que se vai tramitar próximamente, si queríamos incidir justamente en eso, o monte periurbano, o uso social do monte, incluso falábamos que cosquilloso, pero falábamos da posibilidade de que a Xunta de Galicia se tuviera que facer cargo con algún tipo de seguro das responsabilidades que poda suceder a calquer persona no monte. O caso do ciclista Valladares, algo por estilo, que decir, calquera vai polo monte, sufre un accidente e de alguma maneira pois ter un seguro colectivo que liberara a comunidade de montes de semejante responsabilidade, non? Sobre todo se hai fallecidos. Incluso, ademais de poder intentar que o marco legal, non? O marco regulador vaya e englobe, non? Estas realidades, precisamente nesta realidade é moito máis importante, ademais desto, ter un modelo de gobernanza, porque son moitos actores e distintos os que teñen que participar, non é como un privado ou unha montaña que é un espacio natural que depende da xestión da Xunta de Galicia, ou incluso unha comunidade de montes que está illada, digamos, fora no mundo rural, non? Aquí hai moitos actores, está o mundo urbano, os realmente comuneros, as parroquias que están englobadas dentro desas comunidades de montes, o sea, e hai que facer ese modelo de gobernanza que permita decir que ten que facer cada quen e como se comunican entre sí. O sea, ese modelo de gobernanza hai que intentar impulsalo.
E si non nace de quen debe de nacer, que é a administración, pois que nazca daqui algunha proposta, non? O sea, que nazca deste foro e da xente que está desta parte dos actores que están sensibilizados co tema, non? E aí, incluso non só o marco regulador, sino que ir a máis, non? O sea, ter esa ambición de ter un modelo de como se goberna isto, non? Eu son presidente da Comunidade de Montes de Candán. Miro un optimismo e, oye, Salustiano, benvido ao club xunto con Uxío, darlle a noraboa por esta actividade e por ser tan optimista, non? Pero despois da vaga de lumes do 15, do 24, vimos de Coruxo, se fixo a plantación e está invadida de acacia. Non hai, supoño que hubo axudas para plantar, que o sei, me consta, pero non hai axudas ahora para mantelas. Bueno, falaba co presidente de Coruxo e claro, tampouco hai medios económicos suficientes para limpiar, o sea que estamos pensando no 46 con optimismo e con ganas e tal, pero o día a día dunha comunidade de montes é doloroso. Fíjate que a casualidade, eu salo a correr ou en bici e tal, e xa non vou por Candán, porque todo me doi, todo, sabes, toda a erva mala, toda a acacia, e me decía de Coruxo que el pase a cabalo e intenta non ir, porque o que podía ser un rato de lecer e un rato de expansión, pois acaba o mismo, con un pesimismo duro a afrontar. Despois vemos o desinterés das administracións, se non falamos do Concello, se falamos da Xunta, debería haber un plan de erradicación directa, pero xa sí que se chamara a erradicación de invasoras, totalmente. Xa no Parque Forestal, eu me queixo do noso, pero bueno, comparado co do Coruxo está abandonado, están os asadores, os bancos, as mesas, medran as silvas por riba. Bueno, isto é así. Temos que involucrar a sociedade, de verdad, que defenda, que reclame que esas infraestructuras que gastamos moito en moitas cousas, e non quero poñer exemplos en Vigo, porque todos sabemos o que hai, non? Pero 8 millóns de euros que se valoraba, non? Seche de aí, pois iso non son cartos cando un ascensor vale 20, non? Sí, tes toda a razón, pero bueno, hai que ser optimista. Hai algúns puntos diferentes agora para ser algo optimistas, non? Que é a regulación europea, que está tardando en chegar e non lles vai a quedar máis remedio. É como outras cousas, como as depuradoras, outras cousas que se resistiron e depois con multas non tuveron máis que... É dicir, hai unha realidade que, por un lado, vai obrigar as administracións a facer cousas como limpiar os montes, e dedicar diñeiro a limpiar os montes, e moitas outras cousas, e despois hai esa ventaxa de que se eres capaz de facelo te compensen económicamente dende a administración directamente, non a través das empresas como o mercado actual de carbono, senón que vai haber un bono, fondos europeos directos para que van a chegar ás comunidades autónomas para pagar o metro cúbico de agua de calidad, non? As toneladas de carbono almacenado, etcétera, ¿no? O sea, que vai a haber... Entonces, eso vai a mover algo, ¿no? Evidentemente, si cos recursos que hai, claro, nós cando... claro, a universidade, no seu pequeno monte que ten, dedicamos... o limpamos continuamente, ¿no? O sea, pero dedicamos recursos que ponga a universidade, ¿no? E eu sempre lle recordaba ao Concello, mira, que a universidade non paga impostos, ¿no? O sea, non cobre impostos como ti. E eu teño que pagarche a ti máis impostos que Citroën por estar aí. ¿No? Porque é o único concello en España que cobra o IBE á universidade, non? Mentre eu a retorno me neguei en absoluto, non? E íbamos a tribunales continuamente, non? Agora para levarse ben o pagan, pero eso é infumable, non? É dicir, pero claro, si quen ten competencias sobre ese espacio público, verde, non as mantén, pois eso é, claro, pasa o que pasa. Especies invasoras e de todo, porque unha mancomunidade non pode
Evidentemente, con estes cambios, vale a pena facer estes estudios, vale a pena facer este proxecto, porque nos vamos a encher, polo menos, de números, de argumentos, para poñeros ali na mesa, porque non vai a quedar outra, non? E algo se vai a poder mover, non? Antes era máis difícil, non? Porque non tiñamos ese tirar deso que inventou a Unión Europea de Servicios Ecosistémicos, porque, ao fin e ao cabo, queren que os espacios naturais e os espacios verdes cumplan a función de servicios ecosistémicos para o futuro da humanidade, non? En xeral, e van a poñer diñeiro para eso. E van a obligar normativamente a que se coiden os espacios verdes. Entonces, vamos a ir estando preparados, non? Hai moitos que, bueno, eu falaba antes do País Vasco, porque claro, o País Vasco, antes de que existira o tema dos servicios ecosistémicos, plantearon a súa filosofía de traballo no espacio verde e no monte desta maneira, non? E sabedes, así lles vai ben, non teñen apenas problemas e saca moito rendimento a monte. E agora, claro, ahora veñen recursos por servicios ecosistémicos e os van a aproveitar, claro, e están preparadísimos para certificar carbono, agua, biodiversidade, todo, non? Xa está en un estado. É que... É dicir, o que a mí me anima é que hai realidades incluso que non foron, digamos, iniciativa por presión da Unión Europea, non? Senón por un tipo de dirixentes, non? E de xente que pensou así en como protexer o seu territorio, non? E como facelo máis habitable e mellorar a calidad de vida dos ciudadanos en xeral, non? O pensaron así e así funciona, e iso se estende un pouco a Navarra tamén e algunhas zonas, non? Pero son un exemplo, hai moitísimos exemplos aí vamos, hasta con digamos, moitísima diversidade, hasta tiñan a habilidade de non só coidar, senón que para animar a xente que vivía illada en zonas incluso en medio de parques naturais, promover algunha actividade económica que non fora lesiva para o medio natural nos lugares, non? Nos distintos lugares de cada parroquia, non? Estaban aillados para fixar población e para animar a... O sea, e tú ves ao mellor un almacén de distribución de non sei que, en medio, vamos, eu me recorrín camiños por ali, en medio de, vamos... E sempre buscaban, bueno, aquí non hai actividade económica, temos que montar alguna actividade económica, non? O sea, ademais da economía, da produción primaria, da agricultura, da forestal, etc., non? Pois, bueno, vamos a meter aquí algo máis, non? Este tipo de filosofía, non? Que aquí hai algúns concellos que se están empezando a aplicar, non? Etc., pois, esta xente, pois non... Pero, bueno, aquí non sucedeu, non? Por motu propio, pero a Unión Europea con estas normativas pois vai a facer, non? Que vayamos en ese tío. Por eso eu sou un pouco máis optimista, que non que vai quedar outra, ademais vai estar de moda e xa sabedes que os dirixentes pois sempre queren estar a moda, non? En as cousas que hai que facer porque che dan premios e esas historias, non? Entón, bueno, decía, sendo realista e dándoche razón, o sea, sí, no, digo que nosos dirixentes están pensando en montar unha macrocelulosa aí no medio de Galicia, no? Altri. Bueno, pois mira, si eso si aí fora para atrás. contrario, non? Claro, sí, para atrás. Sí, simplemente para ir pechando, porque nos está esperando aí un viño galego que tiñamos, un pouco, eu estou de acordo que temos que tocar pés na terra e a realidade a veces te quitas ganas de vivir, ¿no? Pero o tema, a mí me gustaba moito esa imaxen de que lle deixas a teus netos e iso é labor nosa, non é deles. E non nos toca outra que pornos en eso. E entón, algo, creo que o que se está facendo aquí, ¿no? En esta mancomunidade, ve xente que deixa moitas horas, moito esforzo, con máis resultado, con menos resultado, con dificultades como as do 17 que te quitan as ganas, evidentemente, pero que sí que é certo que hai un movimiento, e ese movimiento comunitario de base que xenera algo que é curioso que se manteña,
flipan desde fora que isto funcione, que funcione aquí, porque isto vende, de los huevos, este rollo viene de los huevos, e sigue funcionando. E, pois sí, funciona, e funciona de unha maneira. O tema é que temos que facer cousas para que non se veña abaixo, porque sí que é certo que a tendencia sociolóxica é a que isto poida cair en saco roto, e parte da tendencia que está vendo e dos movimentos que hai, e esa é outra cousa que aquí non saiu, pero que podía sair, é que hai intereses económicos para que isto todo tampouco funcione, porque ao mellor interesa que esmoreza todo, porque así é máis fácil pasar por encima con unha pisonadora de suelos industriales os rollos que nos están pasando tamén nas comunidades de montes, que esa é outra liña que non toca en este proxecto, pero que sí que nos está pasando. E, de feito, que vamos a levar á asamblea próxima, porque está vendo un problema gordo de quen quere apropiarse do territorio. Es que aquí hai cosas de fondo tamén moi curiosas, e nos entornos urbanos é onde máis interés hai por apropiarse do territorio. E se pode ser a coste cero, o tirado de precio. E, entonces, curiosamente, as comunidades de monte, sin querelo, son os que preservaron que isto se mantivera, senón en estes momentos isto non estaría aquí. Sabes? Eso todo, e feito colaborativamente, como se está facendo en esta mancomunidade, permite que sea factible. Nos están dando a entender que está habindo unha tendencia a buscar solucións distintas a las que estamos plantexando nós. Desto tamén se está falando aquí implícitamente, non explícitamente. Bueno, pois nada, nos despedimos xa e, bueno, solamente decir que vos fixechedes moito en moitos anos e se non era por vos, pois despois desas vagas de lume, pois non quedaría nada. Por lo tanto, eso é algo que vos vades a levar para vos, e hai que animarse a seguir adiante para deixar unha herdanza ás xeracións futuras. E se esta coyuntura de normativa nos axuda, pois vamos a aproveitala. Esa é a conclusión, non? Pois nada. Bueno, gracias, Chan. Gracias pola vosa asistencia.